Estas terras traballanas tanto homes como mulleres, pero hoxe no Día Internacional da Violencia de Xénero o sindicato labrego quere pôr unha alerta desta lacra no rural. Di, por exemplo, que o fracaso da lei de titularidade compartida deixa a miles de galegas indefensas ante a violencia machista. Esa paradoxa de que a muller se quedou na súa casa e quen é o titular e dono das vacas, da cuota e de todas as cousas é o marido. Síguese dando esa paradoxa. A lei de titularidade compartida que está aí, pois de momento en Galicia non está funcionando. Temos unha lei que nos permite, por decirlo de alguna maneira, indicar quen sería a persona co-titular desa explotación. É dicir, que a explotación, ainda que está no nome dunha persoa física, fulanito de tal, pois resulta que esa persoa está casada ou vive con menganito de tal. Entonces hai unha forma xurídica neste momento que nos permite decir quen é esa segunda persona que sería beneficiaria dese 50% de explotación. Pero esa lei de titularidade compartida en Galicia neste momento hai 2 expedientes daos de alta. É dicir, que é un traballo que nos queda por facer, que é un traballo moi importante de que as mulleres, digo as mulleres porque normalmente son as mulleres as que non aparecen reflexadas, aparecen a nome do home, en algúns casos é ao revés, pero na maioría dos casos son as mulleres as que non aparecen nesa segunda parte. Entón é un traballo que nos queda por facer a todas as administracións e os sindicatos, lograr que os que están traballando na explotación figuren como tales traballadores da explotación e como donos desa explotación, porque en moitos casos, por o que sexa, pois as mulleres cando empezan a cotizar na agraria, antiguamente era cos 15 anos últimos, a decir, con 50 anos, porque lles quedaban 15 para xubilarse, co cual vanse a xubilar con as pensións míseras, e agora, pois, en vez de ser 15, pois vamos a poñer 20, é dicir, que aos 45 anos van a empezar a cotizar, hasta os 45 anos non aparecen en ningún lado. Entón, son traballos que nos quedan por facer, e desde as administracións moito que potenciar, para que as mulleres estean dentro do sistema, porque, tal como estamos neste momento, moitas delas están fora do sistema. Por iso que a muller só lle queda un dereito. Que a muller non ten ningún dereito, ten o dereito de traballar, pero non, no caso de unha separación ou no caso, en moitos outros casos, non teria que irse da súa casa, moitas veces da súa propia casa, sin nada. Entón, pois, eu penso que é un traballo que nos queda importantísimo por facer, o de poñer en marcha o da titularidade compartida, para que as próximas, ou as mulleres que se podan ir incorporando á actividade agraria, pois teñan todos os dereitos e todas as bonificacións que pode ter calquer home. Aínda que si se avanzou, a muller aínda segue sendo a que leva moita parte do traballo no rural, xa que segue atendendo ao campo e á casa. Neste momento, a mellor non é tanto como foi en certos momentos que todos sabíamos que a que ordeñaba as vacas era a muller, a que facía os traballos da casa era a muller, a que cuidaba os fillos era a muller, a que cuidaba as persoas maiores era a muller. Neste momento, pois, ao mellor están un pouco máis regulados os roles, sobre todo con respecto ao traballo. Neste momento, pois, nas explotacións xa son moito máis grandes, os sistemas de ordeño xa son outros, co cual, pois, moitas veces, pois, si, ordeñan os dous, fan os traballos de fora os dous, porque houve momentos en que era así, como tú dis, a muller era a que se dedicaba a muxir as vacas e o home, pois, andaba co tractor por fora e facía o traballo, por decirlo de alguna maneira, de forza. Neste momento eu penso que ese rol si foi cambiando un pouco, que os traballos están máis compartidos, pero, bueno, supoño que ainda nos queda moito, moito por facer, porque seguimos co tema dos cuidados maiores, do cuidado dos cativos, e non hai máis que mirar á porta do colexio o primeiro día de clase, que vemos que está cheo de máis e nenos, e vemos, pois, uns pouquiños pais, pois, porque ao mellor polo seu traballo ou polo que sexa, lle lo permite. Dende o sindicato labrego critican a eliminación de recursos, xa que deste xeito estás aumentando a precariedade da muller no rural.